Moi boas por xa se encara unha semana máis curta, o encontro será este venres versus o Atlético Arteixo. Nun encontro que sobre todo pois está marcado, se xa había moitas baixas, aínda máis porque moitos dos xogadores cumplen ciclo. Pero sin antes falar do encontro que se avecina este venres, como se atopa o grupo tras o encontro do domingo pasado e sobre todo de onde o equipo estaba con toda a afición e non se pudo conseguir o resultado. Hola, boas, antes de nada. Eu creo que, o equipo atópase ben, foi un pau bastante duro porque tiñamos moitas esperanzas nese partido, polo que se mobilizou a xente, porque, ao final era un duelo que sabíamos 100% que quen ganara iba a poñerse primeiro ou manternos no noso caso. Pero o grupo sigue traballando, sigue confiado e esperemos que, sigamos conseguindo os puntos e seguir nesta boa dinámica que levamos na primeira volta. A verdade é que sí, os puntos que se teñen son moitos, sobre todo para os obxectivos que se marcaron desde un principio de tempada, e sobre todo ter 26 puntos na Liga é moi complicado. Queda moitísima Liga, isto é un resultado anecdótico. Xa falando un pouquiño do seguinte encontro, rival duro, como todos en terceira, pero sobre todo moito máis cando se teñen 10 baixas. Sí, a verdade é que, temos esta semana, eu diría que seguramente un dos partidos máis complicados que vamos ter, sobre todo polo tema das baixas. Sí que é certo que, somos unha plantilla que ao final, por eso estamos todos aquí. É dicir, os que máis estamos xogando hasta agora, pois teremos que dar un paso adiante e a xente que vai entrar pois por tema de baixas ou porque o cuerpo técnico considera así, pois ten que dar un plus máis para demostrar que cando volvan o resto de xogadores pois que teñen que seguir dando o máximo para poder seguir estando no 11 e seguir competindo como estamos facendo hasta agora. Sí que é certo o tema de que o que comentaba son moitas baixas, pero tamén os xogadores que menos minutos contaron están a un nivel moi alto, porque este resultado non é gracias aos 11 que máis xogan, sino a un grupo que, a verdad, está moi forte. Cal crees que é a clave do vosso éxito nesta primeira volta? Sí, como dis ti, isto xa non é anecdótico despois de 13 xornadas, agora vamos a xornada 14, estar aí é todo por eso, polos 11 que máis estamos xogando e máis polo resto de xogadores da plantilla, polo cuerpo técnico, pola afición, por todo, por un club. Entonces eu creo que temos que seguir así, eu creo que o que nos está dando, sobre todo desde que estou aquí na Estrada, é a unión e o grupo que temos, como solemos dicir, somos unha familia, vexe reflejado todos os fins de semanas, pois o mellor, poño o caso de Hugo, por exemplo, que o día de Betanzos tuvo que salir titular porque Jaichenko estaba tocado e foi o mellor do encontro, sin lugar a dúdas. Eso esperamos de todos os que menos están xogando, que aporten eso, e a prueba máis de fuego que temos agora é a de Arteixo, que van entrar seguramente 3 ou 4 xogadores que menos estaban participando. Estamos confiadísimos tanto no cuerpo técnico como os propios xogadores de que os compañeiros van a aportar todo o que teñen e vamos conseguir un resultado positivo. Xa falando un pouco máis, é unha pregunta que estou facendo a todo o equipo técnico e xogadores, que é o que sentes ti cando saltas ao campo, e sobre todo este ano que está sendo moi raro, que tanto aficionado da Estrada este enchendo o campo? Que é o que sentes ti? A verdade é que é unha alegría enorme. Eu estuve aquí o ano pasado, depois de todas as dificultades que hubo, dábache, entre as sensacións que tiñamos nós desde dentro, que non eran boas, ver o campo fin de semana que prácticamente viñan os pais de cada xogador, por dicir así. Este ano a verdade é que é unha alegría enorme poder ver o campo como estamos vendo. Damos as gracias á afición por confiar, porque están confiando desde o primeiro día. Isto non é, empezaron a vir o día do Noia, que están enchendo o municipal desde os Somozas, que foi a segunda xornada. Esperamos que nós tanto a nivel deportivo poidamos seguir competindo como estamos facendo e que a afición siga enganchada e entre todos conseguir levar o Estradense o máis arriba posible. Xa non só os partidos da casa, sino os de fora. Xa na primeira xornada se estaba en Boiro, por momentos parecía eso a Estrada.
Sí, por eso digo que tanto na casa como fora estamos deseando que sigan vindo, porque creo que o equipo vai seguir competindo de tú a tú e hasta agora está o facendo contra calquer rival, e esperemos que agora en Arteixo o viernes, inda que sea mala fecha polo tema de que é festivo, hai puente e tal, pois bueno, que se acerque a maior parte de xente que poida e que nós desde abaixo vamos a intentar traer os 3 puntos para a estrada. Moitas gracias. A ti.